E hoxe, como non podía ser outra forma, traemos o páncreas. Home, xa sabía eu que temos por aquí un páncreas maravilloso para explicarlle a todos os espectadores como funciona, onde está colocado e que utilidade ten. Claro, porque hoxe, Héctor, ademais, insistías moito, compañeiro, en que faláramos da pancreatite, porque nos dicías, ollo, coidado, que hai moita xente en Galicia que nos estará vendo con esta doenza, non? Claro, pensa que cada ano en Galicia en torno entre 5.000, os peores anos, 10.000 casos de pancreatite aguda en Galicia e os mellores anos 5.000, así que entre 5.000 e 10.000 casos, así que imos ver un pouco como coidar o noso páncreas para que nos dure moitos anos, porque aínda que o temos por aquí de reposto de maqueta, non é un órgano que sexa moi doado de coidar, así que temos que cuidalo ben para que nos dure moitos anos. Porque realmente este órgano que me chama a atención, o pequeno que é, non? Para que serve? Pois mira, é pequeno, mide máis ou menos uns 18 centímetros, é alongado, está xusto aí pegadiño entre o fígado e o duodeno. De feito, esta parte que vemos por aquí é o duodeno, isto que vemos por aquí xa sería o páncreas, isto é o bazo. Entón, o que vemos o páncreas ten dúas funcións principais, unha exocrina e outra endocrina. É dicir, vamos a explicar isto. Unha función que ten que traballa para fora, é dicir, o que fai é producir líquidos para facer a digestión, fabrica o páncreas en torno a 1 litro máis ou menos o día de líquido pancreático para que nos podamos facer a digestión. Lipasa, proteasa, amilasa, vai xenerando todos eses compostos para ir descompoñendo proteínas, hidratos de carbono, diferentes elementos que nos teríamos que aproveitar. E vai nos secretando e bótao aquí no duodeno a través dun conductiño moi pequeniño que ten, este puntiño verde é o conducto, secreta todo por aquí e vai botando aquí para que podamos facer a digestión. E logo ten outra función que sería a función endocrina, é dicir, porque hai moita xente que sabe que o páncreas está relacionado coa diabetes. Moitas persoas que teñen diabetes e que o páncreas non lles funciona ali moi ben. Eso é porque outra función principal que ten o páncreas é fabricar dúas hormonas, que é a insulina e o glucagón. E claro, se o páncreas está un pouquiño estropeado e non fabrica insulina, pois temos diabetes. E hai como dous tipos de pancreatite, non? Sí, hai dous tipos de pancreatite, un que sería a aguda e outra que sería a crónica. Dependendo do momento, pois podes ter unha ou outra, incluso a crónica pode ser consecuencia de varias pancreatites agudas repetitivas. Esa pancreatite pode producirse por dúas cousas, é dicir, esa pancreatite aguda, a que doe, a que de repente pois é unha dor incapacitante que tes así no abdome, como se for un cinturón que che apreta moito, que incluso se che tocan aí saltas e rabeas porque apreta moitísimo, bueno, pois eso é normalmente porque o conducto ese que veíamos polo que está botando ata 1 litro de xugos gástricos todos os días, túpese, tapónase pois por unha pedriña, tapónase por calquer problema, e claro, o líquido non pode sair, queda acumulado dentro. O páncreas inflámase e prodúcese a pancreatite aguda. Claro, isto que estás explicando é importante, sobre todo se nos están vendo na casa, claro, que sinais non emite o noso corpo, que síntomas de alarma temos, que nos din, ollo, que algo aí no páncreas non está funcionando ben, non? Claro, o primeiro deles sería esa dor que, como decimos, é como en forma de cinturón, pensa que o páncreas está situado por aquí a esta altura, vainos como se nos apretara algo moito, incluso se che tocan, cando é na exploración o médico, en canto toca, salta a persoa xa porque doelle moitísimo nesta zona. O segundo síntoma que nos pode alertar, tamén vamos ter febre, vamos ter náuseas e vómitos, incluso vamos ter baixada de peso, pero baixada de peso non porque esteas facendo dieta ou facendo exercicio, senón simplemente sentí facer nada, empezas a perder peso. Pois ollo, porque aí pode estar funcionando algo máis no páncreas. E tamén, ás veces, teñen un olor que non tiñan antes, un olor moi fétido, con aspecto como con graxa, cambian, hai cousas no noso corpo que cambian, que nos están alertando de que algo pode estar aí funcionando mal no páncreas. Claro, o mal funcionamento do páncreas, non? Adoitamos vencellar o consumo de alcohol, non? Pero, digamos, que factores de risco? É dicir, que boletos non podemos comprar ou ter para ser propensos a unha pancreatite? Claro, un deles é ese, asociamos sempre o páncreas ao alcohol e realmente o consumo abusivo de alcohol vai nos provocar ese problema no páncreas, esa inflamación do páncreas. Pero pode estar relacionado con dúas cousas, co que decimos, con ese consumo abusivo e crónico de alcohol, pero tamén con problemas que decíamos antes de pedras ou de que se vai tupindo ese conducto. Así que se alguén nos di que ten pancreatite, non temos que pensar, ui, o que bebe este, non? Porque igual realmente o problema que ten é que realmente tivo ese problema digestivo e tupiuselle a saída do... Claro, sabes de algún veciño que está ingresado por pancreatitis no hospital, dis, ui, o
que beberá este. Pois que non é así, que non ten por qué, que unha causa esa, pero hai moitas outras causas. Si é certo que en homes, a maioría dos casos en homes son por consumo crónico e abusivo de alcohol, e no caso das mulleres, a maior parte dos casos son por problemas digestivos, porque se tupe ese conductiño polo que sai o líquido. Pero bueno, que pode ocorrer nun caso e no outro. Claro, como dis que son os problemas digestivos, non? Un motivo disto, claro, vexo aquí varios alimentos, como podemos axudar o noso páncreas? Que precisa o páncreas para funcionar ben? Claro, o que precisan un pouco todos os órganos do noso corpo. Eu sei que moitas veces cando falamos de alimentos saudables somos un pouco repetitivos, pero que realmente son saudables para todos os órganos do noso corpo. Precisamos legumes, precisamos verduras, precisamos froitas, precisamos evitar un pouquiño, na medida do posible, estes fritos, estes procesados, comidas con moita graxa. Porque ten que currar máis o noso páncreas. Efectivamente. O páncreas decíamos que tiña unha das funcións que tiña era fabricar esas enzimas lipasa, milasa, proteasa para poder facer a digestión, fabrica ata 1 litro diario de líquido para poder facer a digestión. Entón, claro, canto máis metamos alimentos que requiren máis cantidade de todas esas enzimas, máis ten que traballar o páncreas e máis líquido ten que fabricar. Claro. De media fabrica 1 litro, así que imagínate o día que abusamos dos ultraprocesados, que ten que fabricar aínda máis cantidade. Aí o doble. Bueno, pois que interesante, non sei se temos algunha preguntiña de WhatsApp. Dime que sí, que unha cuestión chegou sobre este tema do páncreas, a ver que nos consultan, Héctor. A miña nai tivo pancreatite hai anos e eu sou unha persoa con sobrepeso. Debería preocuparme? A ver, se a nai tivo pancreatitis, si é certo que isto non é algo que se herede claramente, pero, é dicir, non é unha outras enfermidades que falamos aquí a veces que se o tivo a túa familia é moi probable que ti o teñas, pero sí que tes como unha predisposición a ter pancreatite, así que se todos debemos nos coidar, esta persoa un pouco máis precisamente por esos antecedentes de pancreatite, sí que debería, bueno, ese sobrepeso habería que ver un pouco de canto é, se é un sobrepeso leve ou algo xa rozando a obesidade, debería sí coidarse un pouquiño, tratar de recurrir a alimentos máis saudables, baixar un pouquiño de peso para ter menos boletos para ter esa pancreatite. Dime que chega un WhatsApp máis. A ver, teño algúns dos síntomas dos que estades falando. Debería ir ao médico? Como sei que pancreatite? Claro, aquí veron os síntomas e algún xa está pensando a ver se isto tamén adelgacei. Claro, normalmente, cando tes pancreatite, a dor é tal que non estás dubidando se ir ou non ir. É dicir, se fose realmente, pode ser, pero se fose pancreatite normalmente, a dor é moi alto, é moi incapacitante e non che permite facer unha vida normal mentras ti tes esa dor, non? Realmente teño que ir a urxencias que non aguanto máis por esa dor que produce tan elevada. Pero si é certo que se dos síntomas se ten algún como esa perda de peso involuntaria, é dicir, facendo o mesmo de sempre, pero eu estou perdendo peso, aí sí que debemos mirar cal é a causa, porque ás veces pode haber algunha enfermidade grave por detrás, sin ser do páncreas, sendo de outro órgano que nos pode estar afectando. Claro que hai que mirar.